María, vaya libro y vaya tema. Sí, a próxima vez tenemos que poner la mesa para poder Para poder, apoyar si porque, traemos así de pero este ya o tamaño. tema A ver, contundente, o porque tema a es, catedral. comenzamos Ano Santo. Sí. Entón, ata agora, a verdade é que eu penso que casi todo o que había sobre a catedral ou eran monografías ou realmente a historia que había da catedral era aquela que publicara López Ferreiro en 11 volumes e prácticamente todo o que había hasta agora era un pouco dirixido a especialistas, seguramente, non? Entón, este ano, pois, decidiron facer un libro que fose máis divulgativo, de acceso para todo o mundo, pois con unha historia desa catedral, non? La Catedral de los Caminos, unha biografía da Iglesia de Santiago. Entón, partiron da base de, bueno, fixeron uns traballos, vou a ler porque seguro que se me olvida algún, entón, bueno, pois xente como Ermelindo Portela, Fernando López Alsina, Pejerto Saavedra, Manuel Castiñeiras, a verdade que, bueno, incluso Ramón Izquierdo Peiró, que é o director do Museo da Catedral, algúns máis. Fixeron uns traballos de base e a partir de aí, pois foronlle dando forma a este traballo, que é o primeiro volumen, van a ser dous realmente, a obra completa, e tiveron a ventaxa de que, como estamos leva desde que, desde 2016 en obras, non? Pois puidéronse axudar con eses restauradores que foron descubrindo cousas que van aportando datos novos, non? A ese traballo de base que había, non? Muy Falar con interesante. eles e lles axudar. Trae tamén moitísima fotografía actual, porque trae, decir, as Además, fotos, actual y que claro, seguro que quere hay dicir das algún descubrimiento, restauracións, la restauración, efectivamente. lo que se iba a decir. Así que penso que Uy, muy interesante, muy ilustrativo, que uff. Que dá para moito, Sí, María. E xa te digo, ademais, os mira como é autores, este, claro, un volumen, aínda os falta outro. autor E os autores, a ver, son son de xente talla, de prestixio xente de moito recoñecido, prestixio, sí. que coñecen moi ben, que despois, como moitos deles tamén son profesores da Facultade de Historia, saben transmitir todos esos coñecementos sobre este templo tan importante da cristiandade e que, ademais, este ano ten máis relevancia. Por dúas cousas. Primeiro, porque está novo porque lle lavaron a cara, porque Sí, sí, é certo. está todo impecable. E despois, porque empezamos un Ano Santo que esperemos que empezamos un pouco complicado, pero que termine realmente como deben ser todos os Anos Santos, pasando pola porta, ganando o xubileo e visitando esta cidade e esta Catedral María. Creo que deberíamos ter todos. Porque coñecer esta xoia é bon para noso conocimento e tamén porque vamos a pasar ben e despois veremos o templo en persoa de forma diferente. Ti que crees? Sí, eu penso que sí. A ver, a catedral, ao fin e ao cabo, Santiago, digamos que sin a catedral non sería o que é, así que penso que é interesante para todos. Pois a coñecer o pilar desta gran cidade.